Seguimos no faladoiro hoxe na compaña de Marcelino Agís, de Xa María Castro e de Xavier Carro. Falábamos na primeira parte de Rajoy, da reunión que mantivo hoxe cos seus baróns territoriais, cos presidentes das comunidades gobernadas polo seu partido. Non estivo Rajoy no acto que protagonizou esta tarde José María Aznar, que presentou no Congreso un libro de biografías políticas editado pola Fundación FAES. Ainda falamos moito, seguimos falando desa entrevista que concedeu hai uns días a Antena 3, bueno, na que dicía, na que insinuaba que podería regresar a primeira liña política, porque sempre cumpría as súas responsabilidades, na que cuestionaba a xestión de Rajoy e na que pedía unha baixada de impostos, isto por salientar algunhas cousas, porque dixo moitas máis. Eu pregunto, vos temos pouquiño tempo, así que vos pido que se echades todo o breves que poidades, pero vos pregunto se credes que está o partido con Rajoy ou hai moita xente con Aznar. Está en crise o Partido Popular? A ver, Xa María. Bueno, polo que comentan as voces que se manifestaron, pois dá a impresión de que están con Rajoy, pero tamén o din de unha forma que tampouco a maioría delas atacan demasiado a Aznar, me dá a impresión, non? Están con Rajoy, pero non entusiasmados con Rajoy, por decirlo así. Sí, dá a impresión de que non están moi entusiasmados con Rajoy, pero ademais tampouco que non queren darlle ao de Aznar pois maior relevancia que a que din que ten, que non sei se será esa ou non o será, porque claro, a gran incógnita é estas declaracións de Aznar, que obxectivo teñen? Porque tanto poden ter o obxectivo, que eu non creo que vaya por aí a cousa, non? De volver a reaparecer na escena política, pero reaparecer en primeiro plano, naturalmente, que eu creo que non se dará, pero bueno, igual me equivoco, non? E a outra, pois é que el trate de presionar de alguna forma para que Mariano Rajoy, aínda facendo cousas agora non demasiado diferentes das que quere Aznar, pois son algo diferentes e sobre todo seguramente nos rimos, e entonces tratar de presionar a través do instrumento que ten Aznar, que o FAES, e de alguna forma condicionar así a propia política. E pode haber unha vía intermedia que aínda non aparecendo Aznar, pois que aparezca pois unha terceira persona, e aí poden aparecer tamén nomes que poda ser o futuro sustituto de Mariano Rajoy. E tamén pode ser que Aznar estea molesto pola falta de apoio logo desas informacións sobre o caso Bárcenas, non? E a trama Gürtel, que tamén é algo que tamén se di. Non sei se Xavier cree que pode ir por aí a cousa ou non. Sí, eu creo que hai un pouco de todo, non? Hai seguramente razóns políticas, eu creo que políticamente Aznar e unha gran parte do Partido Popular está descontenta coa dirección de Rajoy, non? E desearían outra cousa, e despois tamén eu creo que Aznar pois ten razóns persoais pois para sentirse incómodo con un Partido Popular que el cree que non defende suficientemente nos casos de corrupción. Diti que non sei como poderían defendelo, porque, claro, se puxeran á luz todos os papeles que teñen gardados, ao mellor sí que calaba a boca Aznar dunha vez e pasaba pa o jaiolo, non? E así ao mellor resolvíamos o tema. En relación a isto de si a xente do Partido Popular, ou os votantes, ou tal, están con Aznar ou con Rajoy, eu creo que en Galicia decimos un refrán que decimos que Dios é bom, pero o demo tampouco é malo, non? Entón, eu creo que pasa un pouco eso, non? Que a xente, claro, Rajoy está aí, é o presidente, non lle van a decir que non, pero o outro tampouco é malo de todo, ainda que sea o demo, non? Ainda que teña cornos de rabo que os ten, non? Pero bueno, eu creo que o primeiro que, a mí a primeira impresión así que me deu a entrevista foi, primeiro, constátase que non só o día a oposición, sino que ora xa o día Aznar tamén, constátase que o Partido Popular, que Rajoy e o seu goberno, entraron a gobernar e puxeronse a facer unha política radicalmente oposta ao que tiñan no programa electoral e radicalmente oposta ao que viñan dicindo na oposición a Zapatero durante os 8 anos de goberno de Zapatero, non? Por tanto, danlle a volta a chaqueta según entran no goberno e todo aquilo que dixeron que non iban a facer, fixérono, ou todo aquilo que dixeron que iban a facer, fixeron o contrario. Non? Eso, eu xa sabía que era así, os ciudadanos, gran parte deles tamén sabíamos que era así, pero ora sabemos que hasta Aznar reconoce pois que eso é así. Non?
E despois, claro, eu non quero ser aquí defensor de Aznar, non, ni moito menos, Dios me libre. Moito me sorprendería. Dios me libre, pero sí que hai cousas que me parece, o sea, é certo que Rajoy como gobernante é un indolente. O sea, non pode ser que un país con 6 millóns de parados e con unha tasa de empleo xuvenil dos niveis que ten España e que Rajoy esteña esperando pois a ver se o déficit está mellor el año que viene e que coloque unhas cifras donde asume que o paro vai a seguir subindo nos próximos meses e nos próximos anos. O sea, non pode ser. O sea, séntate a traballar unha tarde, e ponte as pilas e saca adiante un plan de empleo xuvenil, unha iniciativa política que che permita, polo menos, justificar que estás movendo ficha en esa dirección. Pero que, escoitas tanto a Rajoy como a la ministra de Empleo, a señora Báñez esta, que outro día pidenos que fóramos rezar al Rocío para encontrar un empleo. Entón, me parece que, claro, sí que sei que hai moita xente do Partido Popular que se creía, cando votou ao Partido Popular, que vou a votar a estes porque estes son os que van a xenerar actividade e económica e empleo e tal, e de repente ven pois que as circunstancias son totalmente contrarias e que encima temos un presidente que pasa de todo. Está envolto pois, en bambalinas e un pouco en babia, e desde logo me parece a min que non hai máis que ver a súa axenda. Eu non vexo que o presidente se reúna con naide, nin teña... Eu estuve fai unhas semanas en Portugal, e nos días que estuve ali, vi en prensa a axenda do presidente da República de Portugal e estaba en mil sitios facendo mil cousas. Este non a rasca. A ver, queríamos falar de Aznar, pero falamos tamén moito de Rajoy. A ver, Xavier, que hai moita xente do PP que está con Aznar, ti que pensas, Marcelino? E todo caso do que apuntaban xa María e Xavier. Sí, neste caso teño un análisis que é completamente distinta a que lle escoitei os dous. Por unha parte, son consciente de que o presidente Rajoy e o seu goberno chegaron ao poder nunha situación moi difícil. Eu creo que non é que sea Mariano Rajoy quen este pasando por unha situación difícil, sino que calquera gobernante, calquera presidente, de calquera partido, sea este o signo que sea, nestos momentos teria dificultade para xestionar a crisis, seamos claros. E é unha crisis que, como antes decía, non se vai solucionar probablemente nunha legislatura e o mellor nos leva décadas, porque implica, se se quere solventar dunha forma duradeira, reformas estruturais que levan tempo, que levan anos. Polo tanto, son consciente de que Rajoy está sufrindo o desgaste normal, natural, de gobernar en tempos de crisis, Rajoy e o seu goberno. Agora ben, que nunha situación así, unha persona do seu propio partido, o presidente de honrado partido, salga nunha entrevista sacando peito porque nos anos de goberno pois el foi quen de crear 5 millóns de postos de traballo e que, dando a entender que el resolvería isto dun plumazo, tampouco podo compartir. Os gobernos de Aznar, como os de calquera gobernante, teñen as súas luces e as súas sombras, os seus éxitos e os seus fracasos. E Aznar tamén os tivo. E os tería nestes momentos se en vez de ser o presidente do goberno Mariano Rajoy fose José María Aznar. Polo tanto, eu creo que foi moi imprudente, foi desleal co seu propio partido e equivócase se pensa que por unha medida económica como baixar os impostos ou calquera outra deste corte neoliberal se podría arranxar o problema que ten a economía española nestes momentos. Esa é a primeira parte do meu análisis. A segunda parte, que ten que ver coa posición de Mariano Rajoy no Partido Popular nestes momentos, é a seguinte. Rajoy é unha persona que leva toda a súa vida en política. Empezou no Concello de Pontevedra, seguiu na Diputación de Pontevedra, estivo, sendo moi noviño, estivo na Autonomía, recén creada con Fernández Albor, é dicir, que pasou por todos os postos se ten unha amplísima experiencia política e ten unha gran experiencia dentro do seu partido. Sabe como funciona o partido e nestes momentos controla os resortes do partido. É dicir, que se José María Aznar, o que eu desde logo respeto como a calquera outra persoa, pensase que nestes momentos o Partido Popular está con el, se equivoca, porque as persoas, o que foi o equipo de Aznar, as caras visibles de Aznar,
e todo o entramado de apoio ao presidente Aznar xa non está nestes momentos no Partido Popular. Algúns teñen, pois, retiros dourados no Parlamento Europeo, outros están na vida privada e outros non están en política. E outros están en outro partido. Álvarez Cascos, por exemplo, está xa en Forasturias. É dicir, que nestos momentos Rajoy, isto para min é unha evidencia, ten o control sobre o Partido Popular e non vai a topar máis que adhesións. E, de feito, fixadevos, a reacción que se produxo e termino despois das declaracións de José María Aznar, cales foron? Cerrar filas con Rajoy. Eu creo que foi a mellor campaña a prol de Rajoy que puido facer ninguén, as declaracións en contra de José María Aznar. Pois o mellor non era a súa intención, pero o mellor foi o que conseguiu. Tamén cerraron filas os republicanos unha semana antes de perder a Guerra Civil, pero eso é outro conto. Eso é outro conto. E non temos tempo. A ver, 20 segundos, sí, rapidamente. Eu, por exemplo, insistindo no que decía antes, non? Hai unha cosa na que concordo contigo, e é certo que faltanos anos aínda de democracia, faltanos décadas de democracia para poder ir contrastando situacións e cousas e resultados de gobernos de dereitas e de esquerdas, non? Aquí había un certo maniqueísmo en España hasta ahora, quizás, no que xurdeu a casualidade de que o Partido Popular, cando gobernou Aznar, gobernou durante uns anos de bonanza económica internacional, non? E entonces é gracias ao PP e gracias a Aznar e gracias á política de derechas, non? Entón, as crisis sucederon tamén internacionalmente en momentos onde aquí pues, gobernaba pues, Felipe González e Zapatero na segunda legislatura. E entón, a culpa das crisis pues, era culpa das políticas socialistas. Bueno, pues eso non é así e estamos vivindo a constatación deso. Ahora, Rajoy está sufrindo unha situación de crisis e concordo que calquera presidente nas súas circunstancias tocaría pasar un trago moi duro. O que pasa é que calquera presidente nas súas circunstancias tería un pouco máis de interés en resolver o problema. Porque, por exemplo, levamos meses, non? Con un debate de si pacto de Estado sí, pacto de Estado no. Xa o debatimos un día aquí nesta mesa, non? Bueno, pois o tema despachouse con un ahora no de Rajoy, o sea, ni siquiera, o sea, quen ten que dar, eu dixo, non recordo naquele debate aquí nesta mesa, non? Quen ten que dar o primeiro paso para que se produzca un pacto de Estado é quen dirixe o país, é o presidente do goberno que se chama Mariano Rajoy, que ten que decir, oigan, ustedes, séntense darredor dunha mesa comigo e vamos a ver a donde chegamos. E chegaremos a donde sea, pero o intento ten que poñelo el adiante, que é o que goberna o país. O que non pode ser é que esteña simplemente, no, é que isto non va a ser, é que non va a salir, é un pesimista endémico, e desde logo con un pesimista endémico non salimos da crisis. A ver, máis cousas. Vamos a ver, indudablemente a situación é grave, e unha situación que fora Rajoy ou fora calquer outro presidente do PP ou fora do PP, indudablemente estaríamos nunha situación difícil. Pero, admitindo eso, eu creo que se poderían facer as cousas de outra forma. Non? Eu lle dou máis importancia, máis que a indolencia que lle dá Xavier, é ao que se fai e ao que non se fai. E a pesar de que sea indolente, Rajoy, que non sei se é indolente ou non, pero a pesar de lo, fai cousas e toma medidas. E algunha delas, desde o meu punto de vista, bastante desafortunadas, non? Por exemplo, a reforma laboral. E xa sei que hai quen opina o contrario, non? Pero o meu punto de vista é ese. E eu creo que prova deso, pois é, a donde vamos no terreo de emprego? Pois no terreo de emprego, pois parece que non se resolven tampouco as cousas. É verdad que levamos solo un ano. Fai pouco se decía solo 3 meses, solo 6 meses, a ver se vamos a decir dentro de pouco, solo levamos, espero que unha década non haya que esperar. Pero a mí me parece que poden ser posibles facer outras cousas. ¿No? E o pacto de Estado tamén nos equivocaríamos si pensáramos que é fácil. Eu creo que non hai hoxe en día posibilidades de que haxa ese pacto e me parece que o que sí hai que empezar a traballar para que chegue a ser posible. Pero no momento actual me parece que non van as cousas por aí. E se non, remontémonos a outras situacións onde se chegou a determinados pactos ou acordos e non saliron aí porque un día lle apareceu a virxen a alguén, ¿no? Senón que foi porque houve un traballo previo e unhas coincidencias
previas, é un traballar en positivo. Pero alguén con responsabilidade, en aquel momento outro presidente do goberno, convocou a primeira reunión. Acabara como sea, pero... Decías, Marcelino, que Rajoy, estuvo toda a vida en política e ten moita experiencia. É verdad que estuvo toda a vida en política. Ahora, nunca nada se lle soupo. Dime unha sola cousa, como Rajoy político no Concello, na Xunta, na Diputación, en todos os sitios onde estuvo, que podes decir, Rajoy é o inventor ou o autor de esta iniciativa política. Eu creo que ninguna, en toda a súa historia política, xa ten tela. Eu quería incidir xusto neste aspecto que eu creo que se desprenden das palabras de Xavier, porque efectivamente este é un goberno dun estilo distinto, por exemplo, ao anterior, o goberno Zapatero e os demais que acordamos na breve historia da democracia española. É un estilo distinto, pero, como dixo Xan María, fixéronse moitas reformas, algunhas importantes. Podemos estar de acordo con elas ou non, podemos pensar que están dando froitos ou que non están dando froitos, pero non podo admitir que fora un goberno inactivo. Eu diría que foi un goberno activo, que levou a cabo unha serie de reformas, citabas a laboral, a bancaria, etc. Reformas importantes. Ten pendientes o 40% das que comprometeu no plan de reformas do ano pasado. Pendiente o 40%, porque o día Unión Europea, non porque o diga Xavier Cano. Bueno, ten pendiente o 50% desta legislatura, é dicir, leva dous anos... O 40% das reformas que tiña que facer no plan anual de reformas, que acabou en xaneiro, están pendientes. Quero dicirche, Xavier, con respecto ao que ti apuntas, que este foi un goberno, polo menos é a miña valoración, que podemos estar de acordo ou non coas súas medidas, pero que tomou medidas. Agora ben, eu creo que non se caracterizou, e para min é un éxito, non un fracaso, en estar continuamente nos medios escenificando as medidas e os porqué das medidas, e o precedente e a parte... o epílogo, non, está o xusto. Incluso a veces creo que mellor diría o goberno en xeral se os seus ministros foran bastante máis parcos nas súas declaracións, nas cousas que din a prensa, como, por exemplo, fai Rajoy, que se cadra ter razón que se pasa de prudente, pero polo menos non se dedica a dar titulares dunha forma gratuita como en algunha outra ocasión teñen feito os ministros de Rajoy. Bueno, e con relación ao pacto, que era a última idea que eu quería comentar, eu tamén coincido con Xan María. Neste momento, este goberno ten unha maioría absoluta ampla e ten a responsabilidade de gobernar. A oposición ten a súa responsabilidade de facer a oposición e a está a facer. E demostración desto é que non hai ese ambiente propicio para facer unha especie de pactos de la Moncloa 2. Non é o momento, nin é a situación. En cambio, sí que é o momento de un goberno que ten maioría absoluta que goberne. Logo, estamos no meridiano da legislatura. Veremos se os 4 anos os cidadáns avalían de xeito positivo ou de xeito negativo todas estas medidas de goberno do Partido Popular. Eles verán se merecen que siga con esa maioría absoluta ou se merece que a perda en detrimento de outros partidos. O que eu non coincido en que sea un goberno inactivo, porque estamos fartos de ver a xente sair á rúa por moitos temas que son directamente medidas que puxo en marcha o goberno coas que a cidadanía non está de acordo ou parte dela. A ver, que quedamos en tempo, en 10 segundos, unha idea que quede por dicir. Sí, solo unha idea. Eu creo que é un momento que sí que é, incluso a pesar da maioría absoluta, o que non vexo que este pola labor é que nes teñen que realizar o pacto. Eu, sin embargo, non comparto iso. Eu creo que os sindicatos, por exemplo, sí están pola labor, sempre os tuveron de sentarse nunha mesa a falar, e creo que tamén a oposición política neste momento, o Partido Socialista, o propio Rubalcaba, ten feito esa proposta e hai elementos que eu creo que se poden pactar. Outra cosa é que, cando falamos dun pacto deste calibre, hai que facer un índice de materias, de asuntos, nunos habrá máis acordo, noutros menos, pero creo que a iniciativa merece a pena.
E a democracia non é só ganar as eleccións e hasta dentro de 4 anos a votar. A democracia tamén, as manifestacións da calle tamén son actos democráticos de expresión da opinión pública. E que un goberno escoite os administrados a través das forzas sociales que representan nos distintos ámbitos, tanto laboral como político, pues forma parte tamén da democracia, como está, por certo, visto en outros países europeos. Nosotros faltanos, creo que, unhas cuantas décadas de experiencia democrática ainda. E a mí faltame medio faladoiro máis, porque non me chega nada. A ver, Marcelino, última idea, que pechamos, sí, no, que imos xa fora de tempo. A última idea, incluso enlazando con que antes falábamos da entrevista de José María Aznar, eu creo que o goberno Rajoy ten unha folla de ruta e está levando adiante con moitas dificultades esta folla de ruta, non? Unha folla de ruta que, por suposto, eu quero entender que a fai coa mellor vontade do mundo para sacar o país do pozo no que se atopa, non? Agora ben, pode que tarde máis, pode que tarde menos, pode que unhas cousas lle salgan mal e outras mellor, pero que ten unha folla de ruta e que é coherente con esa folla de ruta, pois desde logo non o poño en dúbida, e tamén por eso me parece inxusto e un pouco incomprensible a crítica que eu lle escoitei a Aznar dicindo que el tiña uns idearios, unhas ideas. Todos teñen ideas, pero unha cousa é predicar e outra dar trigo. Unha cousa é falar cando non estás en responsabilidades de goberno e outra ser o presidente do goberno de España nunha situación de crise económica como a que vivimos. Bueno, pois quedaron os temas por tratar da reforma electoral dos aeroportos. Falaremos xa noutro programa de novo, unha vez máis. Hoxe témolo que deixar aquí. Grazas a Xa María, a Xavier e a Marcelino, como sempre, por aceptar a nosa invitación. Grazas a todos por seguirnos un día máis. Mañá máis, de novo, analizamos, como sempre, a actualidade á mesma hora. Así que agardámolos mañá. Grazas a todos por estaren aí.